Por aquí fue por donde entraron ellos. Nos estábamos aquí agarrados mientras ellos impedían que pudiéramos pasar por esta zona por donde acabamos de pasar. Y una vez ahí avisáronos de que no podíamos, de que teníamos que hacer si daban tres avisos y si nos tres avisos no marchamos, pues iba a empezar a darnos golpes hasta que marcháramos. Esta, aquí, esta mesa, estaba cortada un poco más para atrás y sin embargo, esa era la mesa donde está. Y esa era la mesa que hipotéticamente dicen que rompemos. Que rompemos no porque fue con los golpes, fueron ellos los que nos tiraron encima y si pudieron causar algún daño, fueron ellos. Aquí arriba fue donde uno de nuestros compañeros estaba grabando todo lo que pasó. Y aquí tenemos las banderas que quitamos y que están ahí, que no nos robamos ni rompimos ni nada por el estilo, como dice Asunto. Xuntámonos na asamblea, toda esa organización, que creo que somos como a 9, e creamos, o primeiro que fixemos foi o manifesto, non? E a idea do peche dentro da Biblioteca Municipal de Ourense. Tras o desaloxo da biblioteca, pois, tomamos a Facultade de Ciencias de Educación e Historia, en Ourense, o edificio de Ferro, e estamos aquí pasando noites e días, calor e frío, intentando que se unan máis estudantes e máis organizacións que o mellor podan estar do noso lado loitando por algo similar. Como estudantes, estamos estudando para entregarnos na sociedade laboral. Como iso, somos clases, somos fillos de obreiros, polo tanto, temos que ter tanto consciencia da importancia do noso ensino, da nosa formación, para chegar igualar a sociedade xusta, que é a sociedade dos traballadores, que é o socialismo real. Polo tanto, temos que ter o apoio das organizacións obreiras e, sobre todo, da masa e das masas populares. O meu peche en Peche Ourense, máis que nada, é debido a reformas que estamos sofrindo a nivel estudantil por parte do goberno do país como do goberno do Estado español, provocando isto unha regresión a tempos de fai xa moitísimos anos, non? Perdendo numerosos dereitos, comezando a privatización do estudo público, algo que desde o momento estudantil non podemos consentir. Eu penso que o povo ourensán, neste sentido, acolleu con agrado este movimento, xa que está representado por moitas organizacións, todas elas mozos e mozas, que estamos loitando todos unidos por cambiar este sistema educativo. E creo que ver a xente moza, cando nunca se viu, sufrindo os ataques que estamos sufrindo do capitalismo, unidos por cambiar esta situación, penso que a xente nun primeiro momento está acollendo moi ben esta loita. Xa non só nos posicionamos en contra dos recortes ou en contra da subida das taxas, senón que nos opoñémonos ao pago e opoñémonos á privatización de todos os centros públicos e do noso ensino, que é o máis importante que temos na mocidade. Consideramos que a importancia da educación é máxima. Denunciamos a preponderancia de gastos secundarios, militar, casa real, igrexa, etc. sobre ela. Por iso, estamos aquí neste peche, por iso realizamos os peches previos e por iso agradecemos a vosa presencia aquí. Comezamos, non? Bueno, pois comezamos a asamblea de hoxe para, máis que nada, saber que temos que facer, que podemos facer e que debemos facer hoxe en canto ao peche. O sea, temos que analizar que podemos aportar e que nos pode aportar o peche na biblioteca, que está tendo a plataforma galega por o ensino público, e tamén temos que mirar o que nos convén quedarnos aquí facendo outras tarefas como de formación ou outros rollos, e sobre todo para manter que este aberta a facultade de Fide Ferro o fin de semana. En Peche Ourense o método organizativo que temos basease nunha asamblea, unha asamblea como medio a cal entre todos buscamos confluir nas nosas ideas, posto que ao haber diferentes movimentos implicados a veces cada un ten as súas propias ideas, non? Pois estas ideas tentanse confluir na asamblea e a partir dai dirixilas hacia un punto en concreto, xa sexa o peche dentro desta facultade, na Facultade de Historia e Ciencias de Educación,
como anteriormente na Biblioteca Nodal de Ourense, onde fomos reprimidos dunha maneira bastante violenta por as forzas do Estado español. A diferencia que outros movimentos que están saindo tamén asamblearios como o noso é que se manifestan en concentracións e facendo peches, como pode ser do 15M, nós non levamos un programa de reformas, senón queremos acabar co sistema e levamos un modelo plenamente revolucionario. Un movimento de indignados se creou como un movimento espontáneo de cidadáns e isto somos organizacións. Tamén hai xente non organizada, pero na maioría no nacemento foron organizacións que creendo que a loita por separado non daba os resultados necesarios, pois nos unimos, non? Entón, partindo da base de que somos xente xa organizada e por iso non queríamos crear outra organización, o que queríamos era facer unha movilización, non crear outra organización. Penso que a diferencia fundamental é o carácter político e reivindicativo que temos aquí en Pecho Ourense, na que nos o que buscamos, lóxicamente, é a loita do estudantado, dos fillos dos obreiros, na situación na que nos atopamos de represión absoluta por parte do goberno, tanto do goberno galego como parte do goberno español, e pensamos que é importante organizarse políticamente e poñer os puntos en riba da mesa, os puntos claves polos que loitamos e polos que temos que cambiar para conquistar unha educación digna para todos. E por outro lado, eu creo que unha diferencia básica é a polarización do discurso, ¿no? Os indignados teñen como aglutinan a moita xente moi heteroxénea, teñen un discurso pois dun mínimo social, ¿no? Pero nós temos un discurso moi polarizado, moi marcado nunha liña moi anticapitalista. E eu creo que esas son as diferencias básicas, ¿no? Tamén unha das cousas que nos diferencia é que apostamos polo recoñecemento da lingua e do país, ¿no? Debido a que Pecho Ourense ten unha orientación política claramente de esquerdas e claramente contraria tanto ao goberno do noso país como ao goberno do Estado español, vese moi clara a intención destes dous gobernos por intentar calar as nosas voces, non? Nos estamos reivindicando algo que eles non lles gusta, que é totalmente contrario ao que eles queren, e lóxicamente eles non queren que nos falemos en alto e que a xente nos escoite. O primeiro rapaz que colleron era bastante menudinho e colleron entre cuatro o apartaron, o levaron para atrás e lle empezaron a dar paus a mansalva. Eso foi a estrategia intimidatoria, querían botarnos a todos para atrás. En canto empezaron hostias con el, o que tivemos que facer, posto que non podíamos ir a agarrarlo, foi agarrarnos todos máis forte e intentar aguantar. A súa estrategia foi permanecer e insistir na que iniciaron, a paus, a hostias, a agarrarnos, a insultarnos, a chamarnos ignorantes, a chamarnos tontos, a chamarnos perrofrotes e a chamarnos de todo. Un a un foron nos botando fora, un a un foron nos empurrando, foron nos dando paus e foron nos prácticamente tirando polas escaleiras. E unha vez que estábamos fora, xa todos protestando, procederon a insultarnos todavía máis, ríronse nas nosas caras e ese foi o feito que vivemos aquí en Ourense. A represión policial que tivemos é porque temos un carácter político bastante claro, temos unha liña moi ben marcada, e por suposto, isto indigna, moléstalle o españolismo, o Estado imperialista español que intenta silenciarnos de alguna forma e intenta confundir a poboación chamándonos radicais de forma que intenta ocultar o bulto da loita estudantil que estamos levando a cabo para conseguir un estudo libre para toda, para todas e para todos, e penso que eso non compensa, non lle gusta ás clases poderosas que están manexando como títeres ou tantos políticos como a poboación a nivel de medios de comunicación, etc. Ahora mesmo estamos volvendo nunha involución tremenda a tempos de fai 20, 30 anos no que cando o estudantado e a clase obreira se levantaba contra o Estado, este a reprimía duramente. En este momento sei o que está a suceder. O Estado non lle interesa que nos digamos o que verdadeiramente pasa, que son servís da banca pública, das grandes empresas, e que teñen que privatizarnos para así poder calarnos e que non todo o mundo estudiemos, posto que eles só lhe interesa que estudien quen ten cartos. Loito por unha educación pública, gratuita, feminista, sobre todo en galego, que é un dos puntos máis importantes que levamos
no son manifesto. Básicamente, nun país con lingua propia, a lingua que teme imperar é o galego. Por lo tanto, a nivel estudantil, loitamos por un monolingüismo en galego absoluto e non cabe outra que estudando todas as asignaturas en galego. No ensino nos parece fundamental que se faga un ensino en Galicia en galego, e non solamente en galego, sino galego, un ensino galego, ¿no? O concepto de galego, ¿no? Por unha cuestión que en términos académicos se coñece como educación democrática, ¿no? O sea, educación democrática quere dicir que a propia educación se ten que facer no ámbito da xente, non baixar a educación das élites á xente, ¿no? Sino que o propio povo faga a súa propia educación partindo da súa propia cultura, ¿no? Eu creo que ese é o concepto, ¿no? Un dos objetivos do manifesto, que sí queda moi claro no manifesto, que se persigue o monolingüismo social en galego. Nos estábamos nos comportando cívicamente, nos tiñamos a aprobación do personal da biblioteca. A xente de Prosegur que estaba aquí tendo conta da seguridade non tivo ningún problema, poderíase falar con eles e eles estaban tranquilos, estaban encantados. Foron eles os que nos empurraron, os que arrastraron as cousas, os que romperon a mesa, os que nos empurraron contra os andeis e eso de que desapareceu unha bandeira española, perdón, desapareceu, estaba aquí, nos non a queremos para nada e se pode enfocar, agora me non están dando. Pa que quede unha bandeira española na miña casa, por favor, xa teño a miña, que a galega.